Evaluación de los síntomas asociados al síndrome post-COVID a los 10 y 36 meses tras la COVID-19. Presenta Joana Besteiro Balado. Bos días a todos. O tema que vou expoñer a continuación é, como decían, a avaliación dos síntomas asociados ao post-COVID aos 10 e 36 meses tras a infección aguda. Para comezar, recordar que a síndrome post-COVID é toda aquela sintomatoloxía que ou aparece de novo despois de haber tido a infección ou ben persiste desde o momento da infección en adiante. Ten unha frecuencia na literatura ampliamente variable, como vemos vai desde o 10 ata o 90%, e supónse que ten un impacto moderado na calidade de vida dos pacientes. A fisiopatoloxía nos estudos que hai ata o momento postúlase que é multifactorial, intervindo sobre todo un papel dun estrés inflamatorio e tamén un componente neurocognitivo que está reflexado no estrés postraumático. O que sí que está claro é que a sintomatoloxía que produce é inespecífica e moi difícil de cuantificar, polo tanto. Por ese motivo xurdiron varias escalas nos últimos anos. Esta é unha delas, a escala de Yorkshire, que o que pretende é ser unha ferramenta que nos permita avaliar que síntomas teñen os pacientes despois da COVID e que impacto supoñen estes síntomas na súa calidade de vida. É unha escala que está validada e que está avalada pola ANAIS. Ten basicamente estes tres puntos que vedes aí. Por un lado, o primeiro punto é ver se ese paciente que tivo COVID necesitou reingresar ou atención médica posteriori. A segunda parte fai unha avaliación sistemática dos síntomas, centrase nesas 16 áreas de afectación que ven aí á dereita, que como vemos é bastante amplia, abarca aspectos de disnea, problemas da voz, problemas de glutorios, de nutrición, de mobilidade, astenia, a dificultade para o cuidado persoal ou para as actividades diarias, a dor, a ansiedade, a depresión, a sintomatoloxía postraumática e tamén aspectos de incontinencia, esfera cognitiva e percepción da saúde. E, ademais, tamén ten un apartado non só de sintomatoloxía, senón que nos permite reflexar aí a situación social e a situación laboral dos pacientes. E, por último, deixanos un terceiro apartado que é libre para que poidamos escribir outros comentarios que a veces relatan os pacientes e que non están incluídos no cuestionario. Entón, nós o que fixemos é facer esta escala a todos os pacientes de Lugo que tiveron COVID na primeira hora da pandemia, é dicir, entre marzo e maio do 2020, e ver tamén como evolucionaba esta sintomatoloxía no tempo. É un estudo de cortes prospectivo que, como digo, lle fixemos a todos os pacientes da provincia facendo unha enquisa telefónica. A primeira fixemos aos 10 meses da infección e a segunda aos 3 anos. Excluímos os pacientes que tiñan demencia, os que estaban en residencias, os que non deron o consentimento, xa que a todos se lle pedía o consentimento tanto para facer a escala como para poder acceder á historia electrónica, e tamén aqueles nos que non obtivemos resposta a pesar de chamalos 3 veces. As variables cuantitativas expresanse como media desviación estándar, as cualitativas como número e porcentaxe xustada, e a análise inferencial fixose con chi cuadrado, test exacto de Fisher ou de Wilcoxon segundo corresponda. E usamos o paquete de datos SPSS 25. O que vimos é que en Lugo, na primeira onda da pandemia, tuvemos 745 positivos. Cando os chamamos aos 10 meses, 44 faleceran, 165 non nos contestaron e 93 tivémonos que excluir. 17 porque tiñan demencia e 76 porque estaban en residencia. Polo tanto, no primeiro corte, no dos 10 meses, obtivemos 443 respostas. Cando os volvemos chamar aos 3 anos da infección, neste período de tempo faleceran 4, 133 non nos contestaron e 2 retiraron o consentimento. Por lo tanto, falamos con 304 pacientes. As características basais que sacamos son as que vedes aí. Tiñan unha idade media de 54 anos, un 27% tiña máis de 65, o 38,4% eran homes e, en xeral, eran pacientes con comorbilidade. Un 42,9% tiñan algunha comorbilidade. As máis frecuentes, a hipertensión e a diabetes. Precisaron ingreso 19,6% dos pacientes, dos cales tiveron que ir a UCI un 2,3%. Cando os volvemos chamar aos 3 anos, como vemos, ainda que cambian un pouco as porcentaxes da población, ningún cambio é estadísticamente significativo, o sea, as cortes son superpoñibles. En xeral, decir que cando os chamamos aos 10 meses, un 62,3% decíanos que lle quedara algún síntoma persistente. Tiveran que volver a consultar co seu médico de atención primaria por algún síntoma persistente, o 13,1%, e tiveran que ir ao hospital o 9,9%, chegando a precisar de ingreso un 9,2%.
Cando os interrogamos acerca de aspectos laborais, o que nos contaban é que antes da pandemia o 63,2% estaban en activo e un 3,5% perderon o traballo, o 1,4% por causas directamente relacionadas coa pandemia. No primeiro corto, os 10 meses, estaban de baixa un 6,5% e un 7,7%, ainda que estaban traballando, decían que sí que tiñan un problema de, que percibían que tiñan menos capacidade laboral que antes de ter a COVID. Cando os volvemos chamar aos 3 anos, sin embargo, só 2 pacientes continuaban en situación de desemprego por causa da pandemia, da enfermidade, o que quere decir que a maioría recuperaran a súa situación laboral de antes da COVID, non? E tamén aos 3 anos, ao preguntarlle como percibían a saúde, como percibían a súa calidade de vida, a maioría, en torno a un 70%, contáronos que se sentían igual, que estaban igual, tanto de saúde como de calidade de vida, que antes de haber tido a COVID. As áreas máis afectadas foron claramente, como vemos aí, a astenia e a disnea de esforzo, que chegaron un 37,2% tiñan astenia aos 10 meses e un 33% tiñan disnea de esforzo, e logo as seguintes máis afectadas foron a ansiedade e a depresión, con cada un 30% de incidencia aos 10 meses, a dor con un 25%, os problemas de mobilidade e logo menos frecuentes os problemas de autocuidade da vida diaria. Pero cando os volvemos chamar aos 3 anos, como vedes aí en amarelo, toda a sintomatoloxía disminuíra con respecto á corte dos 10 meses. E aquelas máis frecuentes, como decíamos, a astenia, a disnea de esforzo, a ansiedade, a depresión e a dor, tiveron unha reducción estadísticamente significativa, que quere decir que a maioría dos pacientes recuperaran esta sintomatoloxía de forma significativa, polo menos, co paso do tempo. Fixemos un análise por subgrupos e vimos que os pacientes con máis síntomas eran as mulleres, os maiores de 65, os comórbidos e os pacientes que estiveran ingresados. As mulleres, o que máis relataban en comparación cos homes era déficit de memoria, un 25% en comparación cos homes. Os maiores de 65 tamén, o síntoma máis frecuente en comparación cos menores era tamén problemas de memoria seguidos de problema de depresión. Os pacientes con comorbilidades, sin embargo, o que máis relataban era pérdida de peso, e os ingresados aumentaba de forma bastante considerable toda a sintomatoloxía, a ansiedade, a disnea, a pérdida de mobilidade, o peso, por lo tanto, tiñan bastante máis sintomatoloxía que os que non estiveran ingresados, non? Algo que é lóxico, igual que os comórbidos e os maiores de 65. En canto ás mulleres, pois tamén é verdade que noutras patologías se viu unha peor percepción da calidade de vida en comparación cos homes, independentemente de que non se viu que tiveran ninguna enfermidade máis grave, nin máis necesidade de ingreso. Tamén fixemos outro análise por subgrupos nos vacinados e nos reinfectados, e aquí, sin embargo, vimos que non había diferencias en comparación cos que non tiveran de nova infección ou cos que non se vacinaron. É verdade que nos vacinados non tiñamos potencia estadística suficiente para velo porque había un 96,1% de vacinados, estaban prácticamente todos vacunados, non? Os reinfectados, sin embargo, eran un 40% e ainda así tampouco se viron diferencias. Polo tanto, decir que esta é unha escala que parece útil para cuantificar os síntomas e para detectalos e que está validada, non? A nosa corte é grande, é prospectiva e o seguimento do tempo que temos hasta ahora é longo, porque os chamamos para relativamente 2 meses. É a primeira vez que temos constancia de que se utiliza esta escala nunha corte española e chama atención que aos 10 meses si ven toda esa sintomatoloxía aumentar, sobre todo, como decíamos, a astenia, a disnea e a sintomatoloxía da esfera, a ansiedade, a depresión, o estrés postraumático. Pois parece que hai esperanza cando vemos que os volvemos chamar aos 3 anos a que toda esta sintomatoloxía disminuiu de forma significativa. O mismo co eido laboral, como vemos a maioría das persoas están na mesma situación laboral que estaban previamente, o que parece indicar que non só tiveron problemas laborais por haber tido a infección, senón que máis ben influíron os aspectos sociais e económicos que se deran nese momento. E tamén remarcar que en outros estudios víronse diferencias entre os vacinados e os reinfectados, parecía que tiñan menos síntomas post-COVID, pero nos nesta corte non vimos eso. E nada máis, moitas gracias. Non sei se alguén tiene preguntas para Joana. Tampoco. Bueno, yo quería preguntarte si los pacientes que estaban asintomáticos a los 10 meses se reevaluaron a los 36. Sí, a todos.
os que nos colleron, claro, os que nos contestaron o teléfono. ¿Y si hubo algún caso de recibida de síntomas en ese periodo? Dos que estaban asintomáticos que Se quedaron asintomáticos aos 36 meses e non seguían asintomáticos? medimos os subgrupos, o sea, non comparamos asintomáticos versus, sabes, na primeira respecto á segunda, porque claro, tampouco coincide que sean os mesmos pacientes, porque houve 133 que perdemos entre unha encuesta e a outra, entón non fixemos esa análise de ver dos que eran asintomáticos canto pasaron a ter síntomas, sabes? Pero chamamos a todos, indistintamente do que nos contaron na primeira crise. Chamamos a todos outra vez. Y de los pacientes que tuvieron síntomas persistentes, ¿les limitó su vida basal? ¿O siguieron haciendo una... Da vida diaria, o que vimos é que era de feito o aspecto aquí, no que menos, mira, na vida diaria pasaron 21%, logo quedou ese 18%, si que é verdad que foi un dos que non disminuiu de forma estadísticamente significativa de momento. É verdad que tamén, bueno, pode ser por outras condicións, non? É difícil de saber se non volveron a vida basal polo COVID ou por outras circunstancias. Pero sí que é verdad que en eso non vimos disminución estadísticamente significativa. É un dos que quedou que, bueno, reduciu, se pasou con 21 a 18, pero claro, non alcanza a significación. Sí. ¿Ninguna pregunta? Pues nada, muchas gracias. A vos.